Ola, galegos e galegas do mundo. Teño unha petición moi especial para vos. Non deixedes que hoxe sexa un día máis. Facede grande con nós o Día de Galicia. Facédeo co mesmo orgullo que sentides polas vosas raíces, que sei que moito. Con ilusión por compartir con quen convivides todo o bo que pensades que ten ser galego. E coa paixón coa que contribuídes a mellorar o voso país de acollida dende o primeiro día, que tamén o facedes. Sabede que toda Galicia, cada día, tenvos moi presentes, e moito máis en datas como a de hoxe. Sodes para todos nós un exemplo de superación, de esforzo, de traballo e de optimismo e encarnades e levades con vos todos os valores que caracterizan a nosa terra, a resistencia, a capacidade de adaptación, as ganas de emprender e o espírito de acollida. Na Xunta creemos nunha Galicia que conserva a súa identidade e á vez se abre a todo o mundo. Unha Galicia que rexuvenece cando se transmite a súa tradición. É unha Galicia que non esquece os que marcharon, iso nunca. E que por iso non se resigna e que sigue traballando arreo para seguir sendo terra de oportunidades. E por iso, porque Galicia meréceo, estamos comprometidos con obxectivos ambiciosos que non poden deixar lugar a descanso nin a relaxación. Traballamos para acadar excelencia na nosa educación, na nosa sanidade e, en definitiva, en todos os servizos públicos. E traballamos para conservar e aínda potenciar as nosas empresas e o noso talento, pero tamén para atraer inversións e capital humano de calidade de todas as partes do mundo. E traballamos tamén, por suposto, para tratar de aliviar o problema da vivenda que sofre a nosa comunidade, especialmente a súa poboación máis nova, como pasa en toda España. Entre todos, tamén, por suposto, con vos, desde o exterior construímos unha Galicia mellor, máis grande, unha Galicia en constante evolución e, eso sí, moi respetuosa co noso patrimonio e a nosa identidade. Por iso, galegos do mundo, axudádenos a facer deste Día de Galicia o día máis grande, nas casas, nos barrios e, sobre todo, en todos e cada un dos vosos corazóns.